Imos coa información deportiva. O Groin Santa Baia queda ás portas do triunfo en Almansa. O Argos Bats superou os boirenses na final por 21-15, polo que os do Barbanza pecharon a xornada no terceiro lugar da xeral. Esta fin de semana disputouse unha nova xornada da Liga 3x3. Nesta ocasión a competición trasladouse a Almansa, onde se viviu unha intensa loita por facerse co triunfo. Un dos protagonistas foi o Groin Santa Baia, recén campeón da Copa 3x3, que unha vez máis amosou un gran nivel e secou na final, aínda que nesta ocasión tampouco puido levarse a vitoria, triunfo que foi para o Argos Bats. Os boirenses comezaron esta sétima xornada enmarcados no grupo B, polo que se mediron o Vivol Center, Maresme e Ceuta 3x3. Tiveron que aplicarse na pista para pechar a súa clasificación para disputar os cuartos de final e conseguiron o obxectivo. O domingo a mañá citáronse co Bimut Cáceres e a vitoria caeu do lado dos do Barbanza. Nas semifinais cruzáronse cun dos equipos máis potentes do campeonato, o Vigo Team, segundo da xeral. Viviuse un gran choque de titán sobre o parqué nun intensísimo duelo que se decantou pola seguridade e experiencia dos galegos, impulsados por Ion Galarza, que acabaría formando parte do trío ideal da xornada. E chegou a gran final, na que Groin Santa Baia e Argos Bats loitarían polo triunfo. Os valencianos dominaron o partido e foron ampliando a súa renda ata que a falta de 40 segundos para o final colocaron o definitivo 21-15, logo dunha final moi exixente en todos os apartados. O Groin Santa Baia suma un novo segundo posto e asalta o terceiro lugar da xeral. Agora conta con 104 puntos e a vantaxa en 11 o terceiro, o Vivol Center. A seguinte cita dos campións da Copa 3x3 será o 5 de abril en Andorra, coa oitava xornada da Liga 3x3.